copa e máis pan na boca. Menos erva copa e máis pan na boca. Hasta los nombres largos. Could you say me why? Hasta los nombres largos. No nos fai, porque no quieren os barrijas cheas. Soy la obreira, contra paro. Soy la obreira, oh futuro. José Cornaval, para la comarca. Es fundamental. Por eso vos pedimos apoyo siempre a las movilizaciones de la CIGA, porque a CIGA estamos por la vía de confrontación, de la loita de clases. No estamos por lo pacto, por lo diálogo social. No queremos ser un sindicato institucional, como pretenden ser otros. ¡No, no, Beto! ¡A construcción naval! ¡No, no, Beto! ¡A construcción naval! O que se pretende é que a economía do Estado español, igual que do Estado griego, do italiano, do portugués, poñelo ao servicio precisamente da banca europea, que son os que ao final van terminar dirixindo a economía no Estado español e dirixindo as políticas económicas e sociales no Estado español. Aí sí que non hai problema por parte dos patriotas españoles de ceder soberanía a Europa e a banca alemana. Non se atreven, non están dispostos a sobernos, a cedernos soberanía precisamente ás nacións do Estado, a nación, como é o caso da nación galega, tan necesitada neste momento de soberanía política para levar adiante aquelas políticas económicas, laborales, sociales, financieras que sí servirían para salir da crisis como país. A non nos ceden esa soberanía, pero sí la ceden a banca alemana y a banca europea. Ahí non hai problema de patriotismo español. Nos dimos hoxe un paso ao frente. Un paso ao frente local. Estamos orgullosos, e vos lo digo con sinceridade, dende a CIGA de Ferrolterra e tamén do nacionalismo. Estamos orgullosos porque somos conscientes que estades aquí os que confiábamos en vos. Por eso dimos ese paso ao frente. E somos conscientes tamén que hai moitos compañeiros e compañeiras que non están aquí por mero. Pois eu vou atreverme a pedirvos a todas e a todos vós que solidariamente, cando volvamos aos nosos postos de traballo, cando esteamos na sociedade, fagamos unha labor de concienciación. Menos Eurocopa e máis pan na boca. Menos Eurocopa e máis pan na boca. Esta comarca, pois, está sufrindo unhas consecuencias moitísimo máis graves. Non proceso desta propia crise, senón de as políticas que se levan, que levaron adiante tanto o PSOE como o PP dende vai 25 anos. Para nós é moi prioritaria nesta comarca o sector naval, é un sector prioritario e por decisións políticas, pois nós non estamos construindo. Nós temos un veto na construción civil e é unha situación que se agrava, que agrava moitísimo todo o que ten que ver co tema de servicios, non? Tentamos este día de folga facela tamén, que se uniran as, digamos, os afiliados, traballadores e traballadoras de UGT e de Comisións, pero por parte de Comisións e UGT a contestación é de que eles non ven as movilizacións de confrontación, non ven este tipo de movilizacións, eles están, además así non lo din claramente, están por o diálogo social, están por chegar a un pacto social, e entonces nós como CIGA pues, decidimos esto, de convocala de media xornada, con tres marchas, esto nunca se deu aquí en Ferrol, e
sinceramente estamos contentos e orgullosos de como nos respondeu a xente e agardamos que isto está empezando e agardemos que a próxima vez xa as folgas poida ser de 24 horas e incluso folgas máis longas, porque xa digo, sobran motivos, sobran razóns para pelexar por a nosa comarca e pelexar tamén por o noso país a veces. Pero non queríamos facer piquetes, o que queríamos era que esta xornada de loita fora por concienciación. Nos entendemos que é moi importante que a xente se dé conta de cal é a nosa situación, da cantidade de xente que está migrando desta comarca. Seguimos perdendo unha cantidade de poboación constante. Nestes dous últimos anos foron máis de 3.000 persoas as que tiveronse que ir desta comarca. Non teñades medo ningún, non teñades medo ningún a berrar alto e forte que a única salida para a nosa comarca e para o noso país é a aposta pola soberanía, para poder decidir con todos estes sectores cal é o noso futuro e para poder decidir tamén o que queremos que se faga con os nosos salarios, etc. etc. Atrévome dende aquí non só a pedir banca pública galega, sino unha Bankia pública galega. É unha loita moi dura, porque é unha loita de poder, é unha loita de clase, é unha loita por conquistar un novo modelo económico e social moito máis xusto e solidario. Por o tanto, aqueles que lles vai moi ben con este modelo económico, a banca, os especuladores, as grandes multinacionais, non van a ceder nada se non o conquistamos nós. Aqueles que objetivamente estamos interesados en mudar ese modelo económico, e eso é a clase traballadora. Por lo tanto, amigos e amigas, non cedamos na presión, non deixemos que nos desmoralicen. Temos moito que ganar, pero esta é unha loita para tempo e vamos a conquistala ca nosa presión, ca nosa movilización, ca nosa dignidade. Adiante, a loita continúa. Shoot it!